A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 5675, deles 911 son da área da Coruña, 542 da de Lugo, 1489 da de Ourense, 564 da de Pontevedra, 995 da de Vigo, 891 da de Santiago e 283 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 47 están en UCI, 317 en unidades de hospitalización e 5.311 nos seus domicilios. Polo de agora, en Galicia, hai un total de 24.255 persoas curadas, registrándose 847 falecementos. O número de PCRs realizadas é de 609.516.